O Concello de Ribeira xa se está preparando para o Día do Libro. Veñen de convocar unha nova edición do seu concurso escolar de marcapáxinas para fomentar a lectura entre a rapazada. A Biblioteca Municipal pon en marcha a quinta edición deste certame dirixido ao alumnado de primaria dos centros educativos do municipio. O obxectivo é promover a creatividade artística a través de ilustracións relacionadas cos libros e a lectura. Desde a Biblioteca Municipal de Ribeira, para o Día do Libro, 23 de abril, queremos lle dar un especial protagonismo aos rapaces, como vimos facendo xa nos últimos 5 anos, e para iso convocamos este concurso de marcapáxinas destinado a alumnos do ensino primario. Queremos lle dar este protagonismo porque non en van o 35% dos socios activos, é dicir, dos socios que levan libros en préstamo son menores de 14 anos e o 43% dos préstamos que se fixeron o ano pasado tamén o fixeron menores de 14 anos. O prazo para presentar os traballos estará aberto ata o 15 de abril e as propostas deberán ser orixinais e estar redactadas en galego no caso de incluir texto. Todos estes deseños que se reciban por parte dos escolares do municipio terán unha duración para recibir eses proxectos hasta o día 15. Por iso, despois faceremos a selección co día 23 de abril e despois faceremos unha exposición de todos eles de todos cantos se reciban. A iniciativa enmárcase nas actividades previas ao Día Internacional do Libro, que se celebra o 23 de abril, e busca implicar a comunidade educativa na promoción do hábito lector, así como tamén incentivar a creatividade a través do deseño. Cada curso entregará unha plica ca relación de alumnos que participan co seu pseudónimo e os alumnos entregarán debuxos alusivos á lectura, ao libro e á biblioteca. O deseño gañador será premiado cun lote de libros e editarase como marcapáxinas para a súa distribución, ademais de formar parte dunha exposición con todos os traballos participantes. O premio será un lote de libros, máis un diploma. A parte faremos unha tirada de marcapáxinas que serán despois entregaránse gratuitamente a todos aqueles que veñan a facer uso da biblioteca. Unha iniciativa coa que Ribeira aposta por fomentar a lectura e dar protagonismo á creatividade da súa rapazada.